Na tarde retomamos entón a sesión despois da pausa para a comida. E temos a honra de contar con Inma López Silva, que eu acabo de coñecer esta mañá e realmente me impresionou as verbas que puiden intercambiar con ela, sobre todo pola creatividade e pola emoción que lle pon as artes escénicas que é onde traballa. Ven da universidade, é diplomada da Universidade de Santiago, pero neste momento traballa en Vigo, é escritora e crítica teatral, é unha namorada das artes escénicas, especialmente do teatro, e polo que me contaba está a combinar tanto a parte académica e investigadora como a parte profesional, co cal creo que a súa ponencia, e sin máis, deixo a palabra a ela, nos vai a interesar muitísimo a todos. Mais gracias. Grazas, Berta. Ben, a min pediume Víctor Freixanes hai meses xa que situara as artes escénicas no horizonte 2025. Realmente, o horizonte 2025 é dentro de nada. Entón, realmente o que pensei foi en situar as artes escénicas hoxe e propor unha serie de cuestións ou unha serie de cousas nas que deberíamos pensar de cara ao seu sostemento no futuro. Antes de nada, creo que convén precisar o que son artes escénicas, o que entendo por artes escénicas, porque non todo o que se representa, digamos, non todo o que se pon riba dun escenario é artes escénicas. Digamos, desde o punto de vista teórico, académico, entendemos que artes escénicas son todas aquelas exhibicións de carácter performativo que empregan múltiples signos desde unha perspectiva creativa e representativa. Polo tanto, non van ser artes escénicas a música, nin o cine. Artes escénicas serán o teatro, a ópera, a danza, o circo, a maxia, os monicreques, todas estas cousas que no seu relato xa veredes que en realidade son o fillo parvo da cultura. E, ademais, como dicía outro día un compañeiro meu que é director de escena, as artes escénicas son esas artes que non gañas nada e tes que investir un montón de cartos. Desde o punto de vista galego, debemos ter en conta que cando falamos do sistema das artes escénicas, en realidad estamos falando dun sistema basicamente liderado polo teatro e que só nos últimos anos do século XX, e desde logo no que levamos do século XXI, empezou a diversificarse e a integrar dentro do funcionamento do mercado outras artes escénicas. Esa é unha das características das que vou falar e as que imos ter que atender, porque non é casual que de súpeto nun ámbito liderado por unha arte en concreta, unha arte moi simbólica para a cultura galega, pois se estea dando paso a outras formas de creatividade que están integrando a posmodernidade, por suposto, pero tamén outras cousas, sobre todo unha fórmula distinta de como entender a cultura. Para poder falar do balance das artes escénicas, voume apoiar nunha serie de datos. Primeiro vou dar os datos, primeiro imos analizar basicamente cuestións de carácter estadístico, co cal a miña intervención vai conectar bastante coa de Berta esta mañá, bueno, que era de Domingo do Campo, non creo. Era o vosso proxecto e, polo tanto, bueno, se lembrades ou se en algún momento tedes a curiosidade, recomendo vos que poñades en relación as dúas cousas, porque eu non vou a ser tan prolixa no análise dos datos como foi ela. O Consello da Cultura Galega, no ano 2013, publicou un volume que se titulaba As artes escénicas en Galicia, situación e perspectivas, no que participamos un equipo de investigadoras e investigadores vinculados fundamentalmente co ámbito teatral e algúns de nós estábamos, por suposto, na sección de música e artes escénicas do Consello que, digamos, quen asina ese libro que pretendía ser unha especie de libro branco que definise unha situación, establecese as fortalezas, debilidades e retos cara ao futuro e, sobre todo, que fixese un balance do que acontecera hasta ese momento. Nese libro anunciábamos unha serie de cambios que amosaban un sistema que era creativamente moito máis plural, evidentemente, que nuns anos antes, a mellor que só 20 anos antes, que
que era moito menos ideoloxizado, pero que era deficitario no ámbito dos públicos, moi precario nos planos laboral e económico, e moi consolidado, moi consolidado, quizáis demasiado consolidado no ámbito institucional. A dependencia do ámbito institucional, creo eu, é unha das características máis importantes do sistema das artes escénicas en Galicia e iso é o que determina un vínculo indisociável entre escena, teatro, música, danza, ópera, se houbera ópera, circo, monicreques e poder. Compre ter en conta, ademais, unha cuestión que a hora de analizar calquera sistema de artes escénicas en calquera lugar do mundo hai que situar, porque senón realmente non entenderíamos nada. E é a especificidade económica das artes escénicas. Vou facer un pequeno inciso para explicárvolo, porque, bueno, para os que estamos dentro do mundo é unha cousa como moi evidente, pero non sempre está presente, digamos, nas análises que se fan do sector. As artes escénicas responden ao que dous economistas norteamericanos definiron nos anos 60, do século XX, como lei de Baumol. A lei de Baumol é moi sinxela. Se aplica basicamente a todas as actividades económicas que son deficitarias por definición. En que consiste a lei de Baumol nas artes escénicas? Pois en que cada vez que facemos un produto escénico nos costa cartos. E, ademais, repetimos ese custo sempre que queremos facer o produto. Cada vez que facemos un espectáculo teatral, por exemplo, temos que facer un investimento en pago de salarios, en pago de seguros, en pago de luz, en pago de local, que se repite cada vez que facemos o produto. Que acontece? Que cada vez que facemos ese produto estamos esgotando un pouco máis a posibilidade de ingresos pola venta de entradas. Eso é un dilema económico que non só acontece nas artes escénicas, nas artes en vivo, como din Baumol e Bowen, que son os que enunciaron este dilema, senón que acontece, e cando vexades que exemplos poño, entenderedes por onde van os tiros, acontece tamén na educación, na sanidade, por exemplo, na agricultura, non? En todos eses ámbitos, en todos eses sectores, ámbitos económicos que, de alguna maneira, son necesarios porque entendemos que forman parte do noso benestar, pero que requiren que se resolva de algún xeito esa lagoa de productividade que produce a súa propia natureza. Como resolvemos esa lagoa de productividade? Ben, bueno, pues, isto xa é unha cuestión política, non? Os que creemos na esquerda e os que creemos nos estados de benestar propoñemos que esa lagoa de productividade a resolvan os estados, non? Por iso se entende, digamos, no noso contorno europeo, occidental, se entende que as artes escénicas deben ser artes protegidas polos estados, subvencionadas, non? Inda que a palabra subvención adoita ter, digamos, un matiz pexorativo, pero non é así. A subvención serve, en boa medida, para paliar unha natureza económica que se abocásemos esas artes ás leis da oferta e da demanda puras e duras, ou a lei do capitalismo atroz, feroz, pois probablemente estarían abocadas á desaparición na súa pluralidade, non desaparecerían. Probablemente só teríamos musicais, por exemplo, a día de hoxe. Sempre poño este exemplo porque eu odio os musicais, non? Xa sei que a maior parte da xente lle encantan e por iso estarían garantidos, pero non estarían garantidas ámbitos das artes escénicas fundamentais para garantir a creatividade, a experimentación artística e, sobre todo, ese lugar que ocupa como paradigma identitario, non, de todos os povos. Este feito, non, esta cuestión económica das artes escénicas é a que levou tradicionalmente a que tanto en Galicia como no noso contorno houvese un vínculo fundamental entre institucións e artes escénicas e, por lo tanto, se justifique a súa protección estatal ou directamente a súa realización desde o Estado. Que pasou en Galicia? Que esa necesidade de protección estatal levou a que os artífices das artes escénicas, os creadores, os produtores, exixisen sempre que fose a produción o ámbito desde o que se consolidaría o sistema das artes escénicas. Por iso, en Galicia hai unha atención á produción para desenvolver o resto do sistema. Non existiría primeiro o sistema teatral galego e agora o sistema das artes escénicas se non fose porque o Estado protexeu directamente que houvese creadores, que houvese produtores. Baixo unha crenza que era certa e que se demostrou certa co paso do tempo, non? Que
Só garantindo que esa produción permitiremos que xurda un mercado, xurda un consumo, xurda un ámbito institucional, etcétera, etcétera. O Consello da Cultura Galega, vou ler algún anaco para fixar ben o que quero dicir, inda que maiormente fale. O Consello da Cultura Galega tamén fixo un informe no que establece as eivas esenciais do mercado das artes escénicas, que aínda non está nin, debido a todo isto que vos estou dicindo, aínda non está nin autorregulado nin liberalizado, e sobre todo no consumo, onde case 4 décadas despois de creación do CDG, que poñemos, digamos, como punto inicial de todo este tinglado que é o mercado das artes escénicas, pois aínda non existe un público capaz de soster por si só a existencia tanto do mercado escénico como a do sector productivo. Noutras palabras, sen o investimento público no teatro galego e nas demais artes escénicas, o sector esmorecería. Algúns datos significativos poden axudarnos a facer un balance que nos amose un estado da cuestión a día de hoxe que asemade apunte as tendencias futuras. Fixadevos nos datos que temos. Segundo un informe do Observatorio da Cultura Galega de 2016, o sector das artes escénicas aporta a cultura galega un 7,8% en ámbito laboral. Entre o 2008 e o 2016, as empresas de espectáculos en Galicia, e isto aquí entro na cuestión que falabades pola mañán, recollidas no INE, no Instituto Nacional de Estadística, baixo o epígrafe Actividades de Deseño, Creación Artística e de Espectáculos, experimentaron un ascenso en canto ao seu número. Isto é así, vedelo aí nese gráfico. Porén, este epígrafe debería estar desagregado, porque aí podemos entender tanto unha empresa de representación de artistas como unha compañía de teatro propiamente dita. E, como imaginaredes, son realidades económicas e incluso mercantís totalmente diferentes. Como desagregamos o dato? Pois, mentres o seu proxecto non nos aporte todos estes datos tan ben fiados como deberían estar, pois intentando facer un pouco de encaixe de bolillos e sacar conclusións de outros ámbitos. Eu intentei sacar esas conclusións a partir da análise dos datos das compañías de teatro e de danza, que son os únicos datos que temos realmente. Claro, aquí faltarían circo, monicreques, e ao mellor de circo, pois pensades que non é tanto, pero monicreques son unha cantidad de compañías importantes que están realmente sostendo unha parte importante do sector. Pero, bueno, temos aí os datos de danza e de teatro. Gracias. Temos aí os datos de danza e de teatro e podemos ver, en realidade, que a crise repercutiu dunha forma importante nos niveis de produción. Por que? Pois porque a partir dos anos 2010-2011 aproximadamente vemos unha caída que en realidade agora empezamos a notar un certo repunte, pero é un repunte bastante pouco significativo. Por que digo isto? Pois porque en realidade as consecuencias que a crise tivo sobre o sector son terribles, porque implicaron o peche de moitas compañías, implicaron que realmente os datos non sexan totalmente certos, porque ao mellor hai o mesmo número de producións, pero con compañías moito máis pequenas. Claro, como carecemos dos datos que nos permitan ver o nivel de empregabilidade, un nivel de facturación real e non mediatizado pola subida do IBE cultural, que tamén entra por aquí e todo isto, non sabemos moi ben. Agora ben, creo que é visible para calquera persoa que está dentro do sector, pois como afectou realmente esa caída. Creo que precisamente por estar dentro do sector e saber máis ou menos por onde van os tiros, o dato que nos interesa ten que ver cos espectadores e coa recadación de teatro. É dicir, onde realmente atopamos un problema é nunha caída dos públicos. Por que tanto de teatro como de danza? Por que na caída dos públicos? Bueno, porque en realidade, probablemente, o que pasou foi que o público deixou de acudir o pouco que xa acudía, todo hai que dicilo, cando se publica isto veredes os datos, así que non quero ahora abusarvos con datos, pero digamos que en conclusión, tras a análise dos datos, podemos lanzar unha hipótese, que é que a crise afectou directamente a asistencia, a afluencia e o investimento das familias na asistencia a espectáculos. Por moitos motivos. Unha,
porque non tiñan cartos para asistir a espectáculos. Empezaron a política de austeridade que tanto lle gusta a Rajoy familiar en reducir cuestións que se vinculaban co concepto de ocio. A cultura, como sabedes, na maior parte dos fogares galegos, é ocio. E, por outra banda, claro, efectivamente, a propia baixada da oferta implica unha baixada na recadación. Poñovos así algún gráfico para que vexades como efectivamente hai unha baixada, non? A media galega sempre está por debaixo, non? Da media estatal, pero son paralelas prácticamente e aínda non se chegou a recuperar os índices de afluencia ás artes escénicas parellos ou anteriores á crise. Por que cargo as tintas desta análise do sector no público e non na produción? Bueno, pois porque eu desde hai uns anos nas miñas investigacións intento poñer sobre a mesa unha hipótese que creo que nos faría moito ben contemplar a hora de propor políticas de acción sobre as artes escénicas, xa que estamos en contextos nos que xustificamos, non? Que o Estado interveña sobre as artes escénicas. E é que chegamos a un punto no que probablemente non esgotamos, digamos, ese lugar de atención á produción. Tocamos un teito no que a atención á produción desde o Estado, é dicir, a protección da produción xeneraba o dinamismo do sistema e do mercado, chegamos a un teito e ese teito se demostrou no momento da crise, no momento en que se demostrou claramente que non había un público capaz de soster por si só ou de paliar a baixada do investimento estatal nas artes escénicas. Falamos de que a Xunta de Galicia deixou de investir no ano 2010 un 30% do que investia nas artes escénicas a partir dese momento. E eso podía paliarse se houvese un público fiel, un público que crese verdadeiramente no seu teatro, nos seus monicreques, no seu circo, na súa maxia, etc. E eso non aconteceu. E de aí a baixada nos datos de produción, de empregabilidade, de recadación, etc. É dicir, nos cartos. Que pasou coa crise? Bueno, na miña opinión, a crise demostrou tamén algo que é un lugar común agora mesmo nas artes escénicas, no sector, no propio sector, nos profesionais, aínda non se falou realmente de como facelo, que é a necesidade dun cambio de modelo. Un cambio de modelo que, na miña opinión, pasaría porque o Estado, digamos, a Xunta, os concellos, as deputacións, é dicir, quen está pagando realmente as artes escénicas, entendan que probablemente a maneira de resolver todo isto sexa investir unha cantidade importante de recursos na formación de públicos, na consolidación de públicos e espectadores e deixar que o lado creativo siga como vai, porque a seguir analizaremos o que está pasando no ámbito creativo, onde sí que se recolleu, digamos, o facho da necesidade dun cambio de modelo de todo tipo, creativo, empresarial, conceptual, etc. E aquí é onde apelo a ponencia de María Yáñez desta mañán. É dicir, María estaba dando unha serie de claves para axudar, digamos, as entidades con responsabilidade nisto a captar eses espectadores, non? Ese público necesario para soster a cultura, porque a cultura, ao final, se sostén se hai xente que a consuma, non? Entón, aquí é onde eu digo, xa que están gravando, que se quiten os xestores da GADIC que realmente non están demostrando que fagan nada pola consolidación dos públicos e poñan a María Yáñez, que sabe un pouco de como hai que facer as cousas, ou a xente que saiba. Claro, o cambio de modelo por que se fai tamén indispensável? Faise indispensável porque o propio proceso de consolidación do mercado implicou un ámbito productivo no que a precariedade laboral, a condena á itinerancia, que eran cuestións xa previas á crise, non? A precariedade laboral é típica do teatro e das artes escénicas de toda a vida, non? E a carencia de infraestructuras e de estruturas de programación extensiva e intensa e máis de pautas de programación realmente ben pensadas, nunca houve, digamos, unha vontade de atacar a programación realmente, que é o que pon en contacto a creación cos públicos, pois todo isto provocou que fosen os propios creadores, os propios produtores do sistema das artes escénicas os que empezaran a replantexarse, a adaptarse, a facer as cousas de outra maneira. Desde o meu punto de vista,
Todos eses aspectos, agravados polas baixas audiencias, deron lugar a un proceso de autorrenovación do sistema das artes escénicas, que, a falta dunha verdadeira acción institucional, reaxusta as múltiples dinámicas para garantir a súa propia continuidade. É dicir, eles queren seguir, claro, isto xa é unha máquina que vai soa. Seguramente a crise económica, que precarizou os indicadores fundamentais, xenerou esa función adaptativa. Chegando a propor, e isto é un pouco a parte polémica desta miña intervención, unha reformulación da propia doxa do sistema en relación co campo cultural galego, como veremos a continuación. Desde o meu punto de vista, hai 4 aspectos nos que se está forxando ese cambio de modelo. Por unha banda, a desnacionalización do teatro galego. Por outra banda, o proceso, relacionado co anterior, o proceso de desfiloloxización do mesmo. Por outra, a aparición do discurso feminista como identidade políticamente emancipadora. E, por último, unha ruptura xeracional que implica novos modos de organización artística. Canto me queda? 10 minutos. Vale. Entón, vou a falar brevemente de cada un destes aspectos. Como dicía antes, o sistema teatral e escénico galego está fortemente estatalizado, xa polo motivo que vos dixen, baixo a crenza de que as artes escénicas son e deben ser un servizo público, e ademais baixo unha tradición, non? Que é unha tradición que procede fundamentalmente do teatro, que é o vínculo entre teatro e nación. Como sabedes, o Estado-nación, o concepto de Estado-nación, se apoiou fortemente no concepto de teatro nacional, desde o século XVI, no século XIX e, finalmente, nos últimos anos do século XX. Pero o concepto de Estado-nación, como supoño que sabedes todos, aínda que aquí en Galicia aínda non se puxo de moda esta cuestión, pero chegará, o concepto de Estado-nación leva bastantes anos posto en causa en todo o mundo. Bastantes anos como que desde a descolonización, claro, porque se demostrou que o concepto de Estado-nación non funciona demasiado ben ali onde se perderon os tradicionais estados coloniais, non? Controladores, non? De todas esas realidades. Exíxese, por tanto, desde os teóricos, non? Da filosofía política da contemporaneidade, que sexamos capaces de pensar as nosas identidades máis alá do Estado-nación, máis alá de cuestións que vinculen a organización do poder controladora, organizadora, non? Das nosas relacións, a formas de pensarnos un pouco máis amplas, non? Aí onde xorden os conceptos como a localidade, as fronteiras líquidas, non? Todo isto que é tan deostado por algúns sectores e que realmente, pois, a nada que non se pare a pensar, pois, nos explican bastante mellor, non? Por todo isto, o debate que vos quixera propor aquí ten que ver coa inutilidade, a día de hoxe, dun modelo nacionalizador baseado en presupostos políticos obsoletos e vinculado cunha doxa cultural que na Galicia de hoxe, igual que en todo o mundo, xa está cuestionada. Todo isto, evidentemente, ten que ver tamén coa cuestión do nacionalismo político, non? E co tradicional vínculo da cultura nacionalista e a cultura galega, e a construción da cultura galega e, sobre todo, a construción dos mercados culturais e de consumo en Galicia. Que pasou no sistema das artes escénicas? No sistema das artes escénicas, como en todos os sistemas das artes escénicas do noso entorno, occidentais, todo isto está vinculado coa creación dun teatro nacional, no noso caso, o Centro Dramático Galego. Un teatro nacional que se crea para simbolizar identitariamente a través do teatro a cuestión da nosa autonomía política e a cuestión da nosa doxa cultural. E é que existe un teatro galego porque existe unha entidade nacional, chamémoslle, chamada Galicia, coa súa especificidade cultural. Pero a autonomía política non chegou e a realidade social de Galicia parece admitir de mellor grao as teses postnacionais que as nacionalistas, ao tempo que os criterios culturais de identificación colectiva que parecían tan claros a fins dos 70 e durante os 80 van licuándose entre as posibilidades transnacionais e descentradas da posmodernidade. A recente posta en dúbida do Teatro Nacional galego, materializada no CDG en crise, seguro que todos lestedes na prensa todo tipo de polémicas alrededor do CDG, é, na miña opinión, un síntoma desta tendencia que, lonxe de implicar necesariamente a destrucción do sistema, pode ser analizada como oportunidade da súa propia reformulación adaptativa. Eu creo que todo isto da crise do CDG o que demostra, en realidade, é que non sirve para gran cousa ter un CDG,
ninguén se identifica xa, ou moi pouca xente se identifica xa, ou realmente ten un punto nostálxico. Identificarse con un concepto de teatro nacional co que xa as novas vagas xeracionais pois non teñen gran cousa que ver. Claro, se eso engadimos a falta de compromiso político na defensa do CDG, porque efectivamente quenes deberían de ter, digamos, esa tendencia a protexelo, tampouco creen que lle sirva para gran cousa a nivel político, pois temos aí especificado esa necesidade do cambio de modelo desde o propio presuposto básico da cultura nacional, que é de que nos serven os símbolos da cultura nacional, como son o teatro nacional, a literatura nacional, na conformación do novo teatro, das novas artes escénicas. Eso sumado á desfiloloxización, non? A que me refiro con isto? Bueno, sabedes que o idioma, a nosa lingua, o galego, foi situado no centro da definición da cultura galega desde sempre. Digamos que neses primeiros momentos do século XX nos que hai o debate de como definir a cultura galega, pois a loita vai en favor dos que a definen desde o punto de vista monolingüe, e esa desfiloloxización vai en contra, esa filoloxización que definiu moi ben Antón Figueroa, cando di que a cultura galega é filolóxica por definición, é porque dá unha importancia identitaria á lingua que, ademais, situou a literatura como gran discurso e o teatro foi aí, parello coa literatura. Que vai pasar? Bueno, pois que desde fins do século XX o teatro en todo o mundo se desfiloloxiza. O teatro en todo o mundo pon en cuestión a lingua, se reivindica no que ten de escénico e non no que ten de lingüístico, non no que ten de palabra, e comezan a xurdir unha serie de movimentos escénicos que, ademais, cuestionan o propio concepto de teatro, e son movimentos escénicos que retiran a palabra todo o seu valor simbólico para adaptar esas artes escénicas a un mundo moito máis amplo. Claro, todo eso, que está evidentemente posto en cuestión pola propia teoría escénica, todo eso en realidade que está facendo? Adaptar os vellos teatros nacionais, as vellas culturas nacionais a un ámbito moito máis amplo, a un ámbito moito no que o non local abre posibilidades de atopar espectadores, abre posibilidades de experimentar coa propia arte e, sobre todo, abre a posibilidade de afastar precisamente o modelo escénico do vello modelo do Estado-nación e aproximalo a novas ideoloxías, a novos compromisos nos que está toda unha xeración que xa non entende tampouco que o Estado-nación os defina, non? E isto xorde evidentemente en países descolonizados. Eu creo que Galicia se podería tamén adaptar a todo iso. Tanto é así que realmente a nada que se achegue ás artes escénicas galegas dos últimos tempos verá precisamente que isto está pasando. Cal é o motivo que leva os creadores galegos a abrazaren fórmulas artísticas que contradín a utilidade filolóxica do teatro en galego? A que se debe que a última incorporación xeracional das artes escénicas galegas opte por discursos que exaxeran o corpo, o silencio e a escenografía en detrimento da habitual palabra en galego? Que modelo de etnicidade se propón nestas correntes escénicas que tan claramente bombardean os alicerces conceptuais tanto do teatro nacional como do nacionalismo teatral? En Galicia, as artes escénicas contemporáneas amósanse a día de hoxe como un viveiro experimental para a negación do ben máis sagrado da cultura nacional, a lingua. Xa non é só que as compañías que toman o canon desde 2010 fagan un uso moito menos centralizador da palabra ou do texto nas súas creacións tendentes ao físico e espacial, senón que o discurso sobre a lingua e sobre o conflito lingüístico se amosa ironizado e a miúdo desproblematizado, pero sobre todo desacralizado. Pensemos na última entrega de Chévere, Eroski Paraíso, ou na convivencia das distintas linguas con toda naturalidade nunha compañía que creo que é absolutamente galega, que é Voadora. Todo isto tamén ten moito que ver coa necesidade do sistema das artes escénicas de autonomizarse da literatura. Era o teatro galego e a danza, incluso, que eso non ten lógica ninguna, eran tan debedores da literatura que tamén atoparon por esa vía unha forma de independizarse e de amosarse como unha corrente autónoma. Claro, unha corrente autónoma que, ademais desta forma,
primeiro, se sitúa moito mellor nas propias necesidades dun mercado absolutamente precario, como viñamos de contar ao principio da ponencia, e logo que integra deste xeito unha cousa que apuntou María pola mañán, que me parece que é fundamental entender, que é como integrar na cultura galega esa forma de individualizarse ante o mundo desde o local, desde o exótico, non? Creo que unha clave, por exemplo, coa que deu Manuel Rivas na literatura, que amosa as posibilidades de exportación desde a nosa propia individualidade como algo diferente, extraño, etc. Ou, por exemplo, no teatro irlandés Martin McConaughey, que, por certo, é un autor moi do gusto, tanto de xeracións anteriores como de xeracións máis recentes do teatro galego. E vamos co último, e xa vou ir rematando, que é esa rebelión das mulleres e esa rebelión, digamos, das xeracións máis novas, porque me parece que é por aí tamén por onde se están canalizando estas dúas grandes cuestións, non? Que é a cuestión desnacionalizadora e a cuestión desfiloloxizante. Que acontece coas mulleres? Bueno, pois que o postdrama e o post-espectáculo, isto do que estaba falando agora, supoñen un cambio de paradigma na definición da teatralidade ou da escenicidade, e aínda negando o significado ou a propia posibilidade de interpretación nas súas versións máis extremas, non está escrito en ningures que este paradigma antiaristotélico renuncia explícitamente ao compromiso ou acción política, non? Hai como unha crenza de que o teatro galego contemporáneo, claro, como non é nacional, nin nacionalista, nin fala galego, nin nada, non ten ningún tipo de compromiso. E eu teño para min que todo o contrario. Eu creo que sería unha estupidez afirmar iso, porque os exemplos van en contra. Como cualificar senón a reivindicación transexual do espectáculo de Boadora do 2017, Soño dunha noite de verán? Onde situar o discurso anticanonizador de Mataril en El cuello de la jirafa, de 2015? Como non entender un discurso político no tratamento da cuestión lésbica en Elisa e Marcela da Panadería, 2017? Non hai unha revisión política do pasado en Boaxa e Carmín, de Butaca Cero, 2016? Detrás de todos eses espectáculos, por certo, hai nomes de muller. O postdrama e o postespectáculo se reivindicaron a sí mesmos, a pesar de toda a crítica marxista que cargou as tintas contra eles pola súa suposta falta de compromiso, eles sempre reivindicaron o seu compromiso político desde a idea de provocación. A provocación que supón aos vellos paradigmas teatrais o feito de un teatro que vai en contra da nosa forma de recibilo, da nosa forma de entendelo, da nosa forma de interpretarlo desde os vellos paradigmas, o lingüístico, o nacional, todo ese tipo de cousas. Polo tanto, todos estes discursos se amosan directamente liberadores ou comprometidos. E aí é onde as mulleres creadoras galegas atoparon unha vía de reivindicación e de emancipación. Eu persoalmente creo profundamente no feminismo como verdadeira linguaxe política emancipadora, porque implica a posibilidade de un cambio de paradigma absoluto, de cambio relacional absoluto, non? E de aí deberían moitas cousas, partindo da idea de que o Estado capitalista é patriarcal, non? Por definición. Todas elas están empregando o feminismo e un discurso marcadamente feminista nos seus espectáculos para facer unha proposta. A proposta sería, e se resulta que a identidade do teatro galego xa non é tan nacional e é máis de xénero? Ou que acontece se repensamos a identidade nacional desde outras identidades que poden convivir non con ela? Iso é o que están facendo todas estas creadoras e realmente é moi curioso ver como cando unha repasa todo o panorama escénico, porque ademais xa ni siquiera é teatral, elas son as que están construindo estas linguaxes híbridas de todas as artes escénicas. É moi interesante ver como elas se empoderan, como elas deciden visibilizarse, crean asociacións, crean entidades de autolanzamento ante o público, etc., para lanzar esta mensaxe de outro concepto de compromiso. Parece evidente, por tanto, que o feminismo como movimento de acción política ou colectiva é o que máis claramente está tomando as medidas colexiadas para a intervención sobre as eivas do sistema teatral que estábamos comentando. Seguramente porque a propia condición da muller como tradicionalmente excluída dos espazos de poder e da toma de decisións no sector das artes escénicas, que ten telita nese sentido, conduciu a que elas sufrisen as consecuencias da crise dun xeito moito máis traumático que aos seus compañeiros de profesión. Se iso sumamos a crise
identitaria do sistema das artes escénicas da que falamos antes, comprenderemos o sentido rexenerador que ten un movimento que resitúa o concepto de identidade nunhas artes escénicas que están a perder os factores que tradicionalmente servían para definila. E isto, por último, xa hai que relacionalo con un auténtico cambio xeracional. Eu teño para min, porque o vexo diariamente, e supoño que todos tamén o vedes, que estamos ante un claro cambio xeracional na cultura galega. Se vía na conversa que había pola mañán con María, digamos, todos os termos que ela empregaba denotan que aquí hai un cambio, que non só é xeracional, é un cambio estrutural, un cambio mercantil, un cambio do consumo, que por suposto chega ás artes escénicas, ademais, xusto no momento da crise. A primeira vaga de graduados na Escola Superior de Arte Dramática de Galicia accede ao mercado laboral no ano 2010. Esa vaga ten que buscarse a vida dunha forma distinta. Hai un 30% de recortes nas axudas á produción, hai un público totalmente afastado das artes escénicas, é dicir, non hai público, e entón teñen que empezar a imaginar maneiras de conquistar os espectadores, de reformular as súas formas relacionais co resto do campo cultural, de posicionar as súas inquedanzas. Son a xeración que viviu un proceso de galeguización máis intenso na cultura galega, porque son os que estudaron lingua galega, os que leron a literatura galega, os que experimentaron as políticas lingüísticas de promoción do galego, e, sen embargo, son a xeración máis desgaleguizada e máis despolitizada, porque os seus compromisos ideolóxicos xa non son só o compromiso nacionalista. E digo non son só, porque ese tamén está aí, pero tamén está o feminismo, como dicía antes, a ecoloxía, está diversos tipos de compromiso social que estaban totalmente alleos ao mundo da cultura galega ata entón, e aí empezan a xurdir novos modelos de organización, tanto empresarial, por suposto, como mercantil das artes escénicas, que se basean noutras cousas que están a revolucionar o sector. O crowdfunding, por exemplo, Voadora, que todos nos encanta o que fai Voadora, pero Voadora, aparte de facer cousas estupendas, Voadora foi a primeira compañía que elaborou un espectáculo a través dun proceso de crowdfunding. E Voadora foi, creo eu, a primeira compañía que buscou axudas fora de Galicia. Fora de Galicia non me refiro a España, refiro-me a Unión Europea, por exemplo. Artesa compañía é a primeira compañía que está experimentando co traballo co paso do audiovisual das webseries, non estamos falando do cine, ni moito menos, cara ao teatro. Ou, por exemplo, as rapazas da panadería, que tamén todo o mundo coñece, pois elas xeneraron un modelo cooperativo en artes escénicas que, ainda que a lei o permitía ou incluso recomendaba, non fora totalmente explotado na cultura galega. É dicir, hai toda unha nova xeración que está literalmente tomando as artes escénicas que o interesante non é o que fan, que tamén, desde o punto de vista creativo. O interesante é como están facendo as cousas e como están asumindo esa necesidade do cambio de modelo, porque eles sí que entenderon definitivamente que o gran reto estaba nos públicos. Que acontece? Que eles por sí sós non van a lograr construir públicos para as artes escénicas en Galicia. Os públicos para as artes escénicas en Galicia só chegarán se o sector institucional toma conta de que os públicos non se construen por si sós. Unha compañía é a entidade máis interesada en ter público, pero unha compañía non pode construir o público para todo un sistema teatral, nin para todo un sistema das artes escénicas. Igual que unha escritora, como podo ser eu, non pode lograr construir lectores para toda a literatura galega. Oxalá puidéramos facer iso, a través do éxito de algúns escritores. Hai un mecanismo que está inventado, que está proposto para o sistema galego, que sería perfectamente factible e lóxico, que o sistema das compañías residentes, que esta casa propuxo en múltiples ocasións, os poderes nunca quixeron ter en conta porque requiren un alto investimento. Pero claro, que hai que querer investir en artes escénicas e en todo o que conleva, bueno, pois ofrecerlle ás galegas e os galegos pois ese sector, que non só é un sector de ocio para o consumo, sino que é un sector empresarial e laboral que, como veíamos no que contaba Berta pola mañán, é un sector crecente e un sector que está sostendo, en realidade, unha parte moi importante do ámbito cultural. Claro, o que pasa que eu, e aquí é onde me poño crítica, porque xa sabedes que sempre son así un pouco deslinguada, claro, é que hai que creer realmente, que as artes escénicas proporcionan felicidade e proporcionan benestar a xente que vota.
e que, ademais de proporcionar felicidade e benestar, proporcionan sentido crítico, maior cultura e, sobre todo, maior saber. Claro, o asunto está en queremos que a xente realmente acceda a todo ese mundo de maior saber, maior cultura, maior sentido crítico que proporcionan as artes escénicas e máis as artes escénicas que veñen. Pois eu creo que probablemente non. E se non, mirade o que están facendo as institucións co Centro Dramático e con todo o teatro e as artes escénicas en Galicia. E nada máis. Moitas grazas. Moitas grazas, Inma. Creo que a presentación foi corroborada coa túa exposición, creo que foi o que nos transmitiu a todos non solamente o seu coñecemento, sino tamén a emoción que vive coa súa profesión. Tamén deixou bastantes reflexións abertas para as preguntas e vou directamente a copiar a Cristina Pato e coller o modelo anglosaxón e vou a decir que estamos a menos 6 minutos e que teríamos máis ou menos posibilidade de facer 2 preguntas. 3 preguntas. Dos minutos por pregunta. Saltamos un minuto de silencio e entón facemos 3. Medio minuto para a pregunta e 1 e medio para a resposta, máis ou menos. En a que me enrollo pode ser breve. Unha pregunta por aí. A ver, rompo o xeo porque igual te meto nun compromiso, pero estaba pensando no que estabas ti falando e non sei, despois de todo o que falamos ao longo do día de onte e desta mañá, que papel poderían xogar as novas tecnoloxías en este problema que nos encontramos, sobre todo dende o punto de vista do público? Eu creo que é fundamental, por iso me gustou moito que falara antes María e Camín, porque eu creo que ela situou aí moi ben unha conta pendente, non? Unha conta pendente que, ademais, creo que nos últimos anos se converteu nunha oportunidade para todo o sector cultural galego, non? Que como chegar, sobre todo nun ámbito como das artes escénicas, no que a población está dispersa, todos estes tópicos dos hándicaps das artes escénicas que realmente, co ámbito digital ou de novas tecnoloxías, se salvan. É dicir, como chega Boadora ou Guaxa e Carmín a colgar, ou mellor, Chévere, que foron pioneiros nisto, non? A pendurar o cartel de non hai localidades nun ámbito no que non funciona boca a boca, nun ámbito no que non hai programación intensiva. É dicir, ti vas a un concello e sabes que mañá non estás. É dicir, como non teñas a todo o mundo que te quere verte hoxe, mañán, inda que queiran ir, xa non poden, non? Como fixo eso Chévere? Chévere experimentou coas redes sociais case antes de que houbera redes sociais. E todas estas novas xeracións que acceden ao teatro, nova xeración, 30 anos, tampouco vamos a pensar que teñen 15, pois claro, están experimentando con todo iso porque non lles queda máis remedio. Imaginádevos que sería deles se en vez de ter que faceren eles, a Gadic fai un verdadeiro programa de marca das artes escénicas galegas, non sei, en Facebook. Que tampouco creo que coste tanto, non? Creo eu, vamos, non só non costa tanto, sino que se gastan cartos en cousas que me parecen moito menos productivas, non? Entón, claro, o que pasa é que realmente hai que querer facelo e hai que creer en que iso é útil e positivo. Non sei, non teño motivos para pensar en que non crean que é útil e positivo, polo tanto, si teño motivos para pensar que é descoñecemento. Entón, para iso estamos, non? Para dicirlles, isto se fai así. Algúnha pregunta? Por ali hai unha, final. Bueno, gracias, porque aprendi moitísimo. Non sei se é unha pregunta ou é unha reflexión, pero quizás é unha mistura das dúas, non? Porque para mí o concepto de dependente e de independente é un concepto como artista co que lidiei durante moitos anos e quizás foi a razón pola que decidín marchar empezar de novo nos Estados Unidos e aí fun entendendo cal era o valor de ser independente, non de ser tía que tes que buscar o público, a que tes que buscar a rede, a que tes que construir as ferramentas ao redor da túa carreira, non? E quizáis, non sei se a reflexión ou a pregunta vai dirixida a ese ámbito, non? Canto cambiaría a situación das artes escénicas en Galicia se a dependencia non fora unha opción, non? Que se realmente tiveran que ser completamente independentes como temos que ser no mercado americano, por exemplo, non? E non é unha cuestión política, xa o digo como artista independente que o tivo que facer por
por supervivencia. E que eu creo que esa foi a gran aprendizaxe da crise, non? A crise o que fixo foi que, claro, aquí había, digamos, un ámbito moi ben armado no que se sostiña realmente as artes escénicas, pero era un sostemento que era demasiado feble. Entón, no momento en que esa febleza se amosa, pois porque faltan os públicos, porque falta o investimento público, etcétera, claro, tamén pilla a situación no acceso directo dunha nova xeración, non? Entón, eu, por exemplo, o mellor é que son optimista patolóxica, pero eu quixen ver todo isto a diferenza do sector. A min, cando, con este discurso, claro, que aquí non hai moita xente das artes escénicas así directamente, e a min este discurso me crujen os dos sectores profesionais. Por que? Claro, porque eu sempre quixen ver nisto unha oportunidade para facer as cousas de outra maneira. É dicir, e quen pode facer as cousas de outra maneira? O que non está feito a facelas como se facían ata agora. E esa quen é a xente nova non lles quedou máis remedio. Os máis intelixentes, digamos, que viñan de outra forma de facer as cousas, de outro paradigma, en realidade, se están adaptando, pero se están adaptando con moita dor e con moita precariedade, claro. Isto non debería, o prezo a pagar non debería ser a precariedade, porque, a diferencia dos Estados Unidos, eu creo que o gran valor, digamos, da situación da cultura en Europa é creer realmente que a cultura é un ben para todos, que é un ben común, que é un ben social que hai que protexer e que, polo tanto, os artistas non teñen que poñer as súas vidas ao servizo da cultura. Igual que un médico entendemos que ten que poder vivir cómodamente, aínda que o que fai, a súa investigación, sexa absolutamente precaria e se perdan un montón de cartos, non entendemos que se perdan cartos, entendemos que é un investimento para que algún día pois un corazón impreso nunha impresora 3D sirva para salvar unha vida, non? Por exemplo. Claro, eu creo que ese é o gran elemento das artes escénicas aquí. Que pasa? Que creo que, por desgraza, o repunte neoliberal que causou esta crise está levando a que esta nova xeración asuma que se tivo que americanizar, non, por así dicilo. Digo por desgraza porque creo que merecería unha axuda e porque os seus pais pagaron impostos para que non tiveran que americanizarse. Por sorte, hai unha cousa boa en todo iso, que lle botaron unha imaginación ao asunto que obrigou, o sea, foi un revulsivo para todo o sistema. Obriga ao sistema, os sistemas son organismos vivos, e ti quitas unha cousa dun sitio e todo se reformula. Entón, todo isto obrigou a reformularse todo. E penso eu que nos próximos anos, nos próximos 10, 15 anos, veremos, precisamente no horizonte 2025, veremos como isto dá os seus froitos. Problema: como non haxa unha verdadeira acción sobre os públicos, como non haxa un convencemento dos públicos galegos de que vayan ás artes escénicas, iso non vai a ter unha consecuencia. Claro, aquí creo que tamén nós, non gobernantes, sino públicos, temos que recoller un facho. É dicir, nós temos que querer, non é todo papá Estado que non ten que facer, nós temos que querer as nosas artes escénicas, nós temos que querer soster o noso teatro, porque a mellor resulta que se nós non queremos soster, pois a mellor non temos que ter un teatro galego. Entón, realmente queremos os galegos que haxa un teatro galego? Isto é como o rollo dos medios de comunicación. Queremos uns medios de comunicación en galego, uns medios de comunicación plurais e todo iso? Bueno, pois sosteñámolos nos mesmos, non esperamos a que veña a Xunta a pagalos. Entón, digamos, creo eu que ten o dobre, e che contesto en realidad a pregunta-reflexión con outra pregunta-reflexión, non ten o dobre raseiro. Eu creo que hai, bueno, a responsabilidade de todos, entendendo que todos tamén votamos, non? É responsabilidade de todos organizar, non, todo isto, porque eu creo na política en sentido estricto, non na política gobernamental. Eu creo que todo o que facemos é política. Por iso as mulleres saliron aí en estampida, é dicir, dixeron, aquí estamos nós para propoñer outra maneira de facer as cousas a marxe do poder. E aí está o sistema das artes escénicas. A ver que pasa. Moitas gracias, Inma. Outra pregunta. Entendendo que efectivamente podemos falar ou podemos interpretar da túa exposición un fracaso de públicos nos últimos tempos para o teatro galego e un abandono por parte das estrategias de apoio institucional a ese teatro e poñendo, ademais, tamén en dúbida o feito de que haxa que construir unha cultura a base de estrategias de apoio institucional, porque, efectivamente, a cultura se sostén porque a sociedade a demanda
e a critica, apoia, aplaude ou a rexeita ou non é cultura, é dicir, outro é paternalismo que dura o que dura, non? Pero entón, despois de considerar todo iso, o horizonte que lleves ao teatro galego nos próximos tempos é un teatro sin lingua galega. O horizonte que lleves un teatro sin lingua. Eso é difícil de entender, é dicir, eso estás escapando ao problema. No. A cuestión de fondo está en que a lingua galega que vai pintar nese teatro se é que ten que pintar algo, que igual non ten que pintar nada. É que eu, precisamente, por iso digo un teatro sin lingua, porque que isto non pasa só aquí. Este debate sobre a lingua está tamén presente no Reino Unido e en Francia. Sí, estamos, o sea, as novas tendencias as novas que son desde os anos 80 do século pasado, que tampouco son tan novas. É que, claro, pero é distinto. O teatro, como eu creo que o teatro como tal, digamos, como arte escénica, tende a disolverse no ámbito de outras artes escénicas. E en todo o mundo hai unha fuxida desa idea de teatro nacional. Claro, que o teatro francés fuxa do concepto de teatro nacional non implica nada realmente. Bueno, seguirá habendo cultura nacional francesa. Claro, a túa pregunta é moi pertinente. Que pasa se o teatro galego fuxe do concepto de teatro nacional? Quedamos sin teatro galego. Vinculando o teatro nacional á lingua. Eu sí, porque de feito se definiu así sempre. Dun teatro nacional, eu podo pensar incluso na existencia dun teatro non nacional, un teatro que se alimente dos públicos, simplemente, e eu me pregunto cal é o papel da lingua galega nese teatro que se alimenta dos públicos. Eu creo que o papel da lingua galega vai a estar fora, primeiro, se os públicos non falan galego, difícil o temos para que o teatro tamén o fale. Se a eso lle engadimos que esas tendencias das que vos falaba en todo o mundo están fuxindo do texto por unha cuestión emancipadora, en realidade, por unha cuestión de cambio de paradigma. Dubidamos de todo o que ten que ver con ese bello paradigma nacional en todas partes, non? Entón, o teatro está indo por aí, está quitando a palabra do medio para misturarse co ámbito do físico, co ámbito do silencio, todo este tipo de cousas, e sí que creo que vai haber un teatro galego, porque de feito hai, non? E está fuxindo, xa estamos vendo, non? Como se están definindo? Empregan a lingua, para empezar, siguen empregando, pero de unha forma moito menos marcada, por así decirlo, políticamente. E logo, creo eu, están buscando fórmulas identitarias e étnicas de outro tipo. A mellor temos que mirar máis á música, non? A música nunca falou a lingua galega. Sin embargo, ninguén dubida de que hai unha serie de grupos, unha serie de entidades ou de tipos de música que consideramos propios, non? E eu creo que o percorrido que están facendo as artes escénicas en Galicia nos últimos anos está indo por unha indagación dese tipo, que non sei a onde vai chegar, porque evidentemente o teatro de texto vai seguir estando aí. O que pasa é, claro, a mellor o que nos temos que preguntar é vai haber teatro galego cando xa non haxa lingua galega? Eu non sei se non será que os artistas das artes escénicas galegas van un pouco por diante desa pregunta e entón están intentando construir un modelo de identidade a marxe da lingua. Que ao mellor é algo que nos teríamos que plantexar, non toda a cultura galega, porque se como era a fórmula esta matemática, non, que facían Enrique Monteagudo e máis Jorge Mira, conduce, digamos, a un horizonte non tan desolador como pensamos, pero sí un horizonte moito máis desgaleguizado. Bueno, igual temos que repensar, non, todo este vínculo do nacionalismo, da cultura nacional tan baseada na lingua, pois a respecto da definición da cultura. Claro, eu négome a creer iso. Eu creo que aínda hai vías de recuperación, pero hai que querer facelo entre todos e desde os poderes. E claro, os profesionais distos que viven disto, ao mellor non están polo labor de esperar. Entón están, creo eu, buscando mecanismos diferentes. Supoño que o horizonte é convivir, a convivencia de un paradigma máis desgaleguizado lingüísticamente con un paradigma que intente manter o elemento lingüístico. Claro, pero nun mundo no que as linguas son cada vez menos importantes para a definición da cultura e cada vez menos importantes para a definición das culturas nacionais, non? Eu creo que o teatro galego se parece moito máis, eu que sei, ao teatro canadiano, que, bueno, o canadiano é tamén moi lingüístico, pero que sei, a opcións hindús,
digamos, este teatro máis contemporáneo do que se parece o Teatro da Gran Vía ao Teatro do Boulevard Parisino, claro. Entón, nese sentido, que sentido ten? En Francia este debate tamén está vivo. Pero en Francia están, digamos, os adalides da bella cultura nacional francesa dicindo a donde vamos? Non, claro, pero que en Francia tamén se están empezando a cuestionar todo isto, porque os que fan atentados son franceses e non falan francés todo o tempo. Todo isto creo que está en estado de revisión. Moitas gracias, Inma. Despedimos a Inma cun forte aplauso e os libros. Moi ben, moi ben, super interesante.